O mes de setembro custa moito, sobre todo a meirande parte da cidadanía que conta con pequenos en idades escolares. Material, roupa deportiva, a volta ao cole é dura. Para moitos esta é a custa real do ano e non a de xaneiro. Pois sí, sobre todo tendo en conta cos rapaces, eu creo que peor a de setembro que a de xaneiro. Me cuesta porque tengo 4 hijos, por supuesto. Yo creo que a todo el mundo le cuesta, y más ahora empezando el colegio y bueno, normal, yo lo veo más normal. De momento estamos empezando, eu penso que máis ou menos como todos os anos, un poquinho máis costoso, pero porque as cousas suben. Os sueldos son os que son. Bueno, depende. Neste momento non, porque estou de vacacións, pero sí que aos que teñen fillos e teñen que empezar o colegio, sí. A verdade é que sí, supoño que sí. Bueno, regular. Por que regular, a ver? Porque estamos nunha crisis bastante profunda e non damos salido dela, o cual isto pois costa tirar para diante. Pois bastante. Sí, por qué? Pues porque subió todo, los sueldos siguen bajos igual y que nos cuestan los libros de los críos, que cada vez son más costosos y que todo viene encima. Iso sí, a volta á rutina é algo que agradece a maioría da cidadanía. Os horarios e a volta á normalidade son necesarios para afrontar un novo curso. Unha iso e outra que para moitos o verán cansa. Sí, iso sí. A ver, eu creo que sí, porque tamén despois de tanta festa e tanto descontrol, tanto para os peques como para os maiores, eu creo que sí que é bo tamén voltar á rutina e, bueno, están as fins de semana para disfrutar tamén. Eso sí, para mí personalmente o verano é moi cansino. É moi cansino, moita aglomeración de xente, todo eso é moi cansino. Sí. Por que se agradece? Porque ya el verano cansa, el verano agota y entonces la normalidad establece mucho. Agradécese porque tamén hai menos xente, que a veces no cando hai moita tamén é difícil estar nos sitios, non se pode andar de tanta xente que hai, pero bueno, agradécese tamén que veñan porque senón, sin eles tampouco hai vida. Sí que se agradece. Por que? Hombre, porque un está máis ao seu ritmo, da outra maneira está un pouco máis atado, pasa moi ben, pero... Yo creo que sí, por lo menos los papás estamos deseando, yo por lo menos estoy deseando que empiece el colegio a la nueva rutina y para que tengan su rutina y su protocolo como todos los días, ¿no? Como todos los años de colegio. Así que deseando que empiece el cole, ¿verdad? Dende mañá a volta á rutina será máis evidente. Mañá comezan os alumnos de educación infantil e primaria. O luns 17 será quenda da ESO e bacharelato para todos, pequenos, medianos e maiores. Feliz volta ao cole.